Eu penso que o partido de hoxe foi bo, pero moi regular. En momentos éramos mellores, en momentos pois elas estaban nunha mellor forma, pero o peor foi que o primeiro gol foi un acto de, de sorte, e foi un golpe moi duro para nós e ao final costou nos moito recompoñernos dese golpe e chegaron dous goles máis. Despois na segunda parte, co xogo de cinco, pois pues melloramos, tivemos ocasiones, pero faltou converterlas en gol. Eh, eu penso que esta selección deberíamos estar todos orgullosas dela, porque tanto, bueno, no de Melilla foi un partido máis asequible, pero o de Castela Mancha foi un partidazo, remontando, e eh, deberíamos estar moi orgullosas, tanto de nós como tamén do corpo técnico, que fai un, un gran traballo sobre este campeonato. Eh, a, bueno, a derrota de hoxe foi moi abultada, pero debería ser máis, máis asustada. Eh, ao final, estas experiencias nos, en un campeonato de España pois son increíbles, porque convivimos con, con entre nós unha semana, e, eh, facemos novas amistades, eh, sabemos o que é estar nunha concentración de fútbol que xa é algo serio. E, eh, unha derrota quizáis moi severa, non? Creo que, bueno, ao principio plantexamos un partido eh unha defensa en media cancha coa que, bueno, dificultar a os ataques de Andalucía. Creo que o estábamos conseguindo, pero bueno, nunha xogada desafortunada poñerose por diante e, bueno, nestas categorías a veces pasa eso, non? Que que as as o equipo mellor non sabe reaccionar ben a, aos golpes e aí escapouse nos un pouco o partido. Logo na segunda metade quixemos, bueno, acercarnos e eh, subimos un pouco a defensa co xogo de cinco, creo que xes creamos dificultades, pero non foi suficiente. Andalucía é unha gran selección, ten 4 ou 5 xogadoras dun nivel moi alto, nosas xogadoras estuveron a un nivel moi alto tamén, temos xogadoras espectaculares, e eh, eh, creo que o futuro de Galicia pinta ben, creo que hai que seguir traballando, si que fai falta quizáis un pasiño máis eh, en traballo, e eh, eh, creo que hai vos mimbres para, para lograr éxitos no futuro.